Fuente dos caballos. Cuidado, que no hay caballo de ferro. Fuente dos caballos. Ay, que no damos tiempo. Bueno, simplemente una cousiña. Este para ver a conexión que vamos a ter co tema de arriba, ¿no? Porque isto que estamos facendo, facémolo a propósito, ¿no? O sea, é unha experiencia bonita. Para quen pense, joder, os ríos habitualmente son moi parecidos. Sí, pero aquí vamos a ter a sorte que vamos a transitar por un espazo mítico. En tanto que dixemos que o santuario estaba nun espazo vacío, e ese espazo vacío estaba, o sea, para saber que un espacio delimitado, un dos límites vai ser o río. Vale, entonces, inda que sexa, pues, parecido a outras cosas que xa teñamos visto, tedes que considerar que estamos camiñando por algo que hai 2000 anos, 2300 anos, pues tivo unha trascendencia pues moi grande. Tamén logo ides ver como, o sea, nesta zona hai uns cantos muiños, pues algún así chuliño, porque os muiños son centros de transformación e van a transformar o que producen pues aquí a aldea de Lesa e a de Merice, pero a medida que nos alonxemos empieza este sitio vacío, ¿no? O sea, non hai nada. E hoxe non nos vai dar tempo a chegar hasta ali, inda que vamos moi ben de tempo, ¿no? Pero iríamos ver como os muiños non volven a aparecer até nos fóramos a chegar a Betanzos. E que significa Betanzos? É o mundo medieval. Se estamos falando de tempos máis adiantados, non? Isto é para que pensedes que o sitio é moi bonito. E dicimos, joder, non? Xa en Arteixo, onde fora, xa fomos e isto, oye, pois sí, estupendo, que ben. Un día que foi mellorando, pero non ten nada excepcional. Aparentemente, que no fondo sí. Pasa que hoxe, aquí abaixo, eu teño problemas co transistor esotérico. E entonces os espíritus non me... Non se fala. Aí me falla cobertura. Cando hai brete me tampouco... Joder, que interferencias. Peor ainda. Antes recibías preapuradas aquí. Sí. Por unha eucalipto xa distorsionada. Mira, incluso dixo José, ti porque ahora es melenudo, vou cortaré un pouco o pelo, pero ni con eso. E é unha persoa moi sensible, pero non... Bueno, pues, vamos a ir. É un traxecto moi descansado, é moi bonito.